Remata a 30ª edición da tradicional festa da Xouba en Rianxo, un evento que durante día reuniu a milleiros de persoas para degustar e vivir unha festa chea de actividades culturais e gastronómicas. A cita puxo en valor a xouba, un dos produtos máis destacados da costa galega e a tradición mariñeira da vila. A celebración contou cun variado programa que incluíu música, actividades para os máis pequenos e rutas mariñeiras. O alcalde de Rianxo no medio da festa falaba do impacto e da importancia desta celebración para o municipio. Hoxe é un día dos marcados no noso calendario, non? No día de hoxe, mas en particular tamén toda a semana, esta semana que dedicamos á Festa da Xouba, con distintas actividades de música, visitas guiadas, actividades para os máis pequenos e, por suposto, a degustación do noso produto estrella, que é a Xouba de Rianxo, non? Hai moita xente, témolo as nosas costas, xente de Rianxo, xente de fora que durante estes días nos está visitando e que aproveita para conocernos máis en profundidade, probando a xouba nas distintas preparacións que dende a Asociación da Virxe do Carme de Leiro nos ofrecen, non? Guisada, empanada, frita e tamén escabeche. Entón, bueno, un día de festa, un día festivo ademais, neste Día Nacional de Galicia, que vamos a aproveitar para degustar o noso produto máis destacado, que non se me ocurre moita mellor maneira de pasar este día festivo, non? Os prezos foron asequibles, permitindo a todo o público disfrutar do mellor da gastronomía local. Unha festa que, ademais de promocionar a xouba, tamén serviu para apoiar a Asociación Virxe do Carme de Leiro, que cociña e organiza parte das actividades. Sí, os prezos son asequibles, son ademais os mesmos que o ano pasado, quero dicir, nada lonxe do normal, nin tampouco nada que entre en contradición co que pode un atopar en calquera dos nosos bares, dos nosos restaurantes onde se prepara a xouba, non? Como comentaba, quen prepara este produto, quen hoxe está cociñando, son mulleres, sobre todo, mulleres e homes da Asociación Virxe do Carme de Leiro, e ademais o que aquí recaudan é para dispós a súa propia festa na súa parroquia, non? Entón, ademais de comer ben, vamos tamén contribuir a que haxa máis festa no noso municipio, neste caso na parroquia de Leiro, non? Entón, prezos asequibles, o produto exquisito polo que están comentando, por tanto, non hai excusa para non vir hoxe a Rianxo. A Festa da Xouba é un claro exemplo da riqueza cultural e gastronómica da zona e segue consolidándose como un dos maiores eventos do verán galego. Unha festa que deixou un bo sabor de boca e que promete volver con forza o próximo ano.